Bueno, quen anda aí? Estamos aquí co doutor Balboa, que nos está aprendendo como evitar atragoamentos, porque levamos unha racha de moitas mortes en apenas unhas semanas, e estas técnicas que nos está a facilitar, doutor, pois poden ser a diferencia entre sobrevivir ou non a un episodio como este. Totalmente. Por iso sería indispensable que todos tiveramos claro que con este tipo de técnicas podemos salvar vidas, e isto é exactamente o que fixo un garda civil fora de servizo nese momento nun restaurante de Nigrán. Salvoulle literalmente a vida a un comensal que se atragoara cunha pataca. David Sánchez, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, parabéns por a túa actuación, que fixo que toda esa situación tivese un final feliz, pero este accidente, dende logo, deixa clarísimo a importancia de saber como actuar en casos así, non? Sí, moitas grazas, sí, efectivamente, tal como explicou o doutor, pois a maniobra de maniobra sinxela, é sí importante que todo o mundo sepa como facela. Ademais, porque neses intres entendo que o tempo corre na nosa contra. Non sei neste caso como aconteceu todo, porque ti estabas fora de servizo, pero estabas no lugar dos feitos. Contanos, como se deron as cousas? Pois sí, de feito, a mesa do señor que se atragantou estaba a miña espalda, polo tanto eu de primeiras non me din conta, entón dinme conta cando vin que un comensal dunha mesa de enfrente sí que se levantou e dirixeuse ao señor, preguntáballe o típico se topaba ben, pensando que era un típico atragantamento parcial. Leve, claro. Porque tosindo, dándolle un golpiño na espalda, pois xa sería. Pero o que pasa que eu vin que tardaba demasiado, xa me levantei, fun hasta ali, o señor xa cando vin que bebeu, expulsou directamente todo o líquido pola nariz, xa dixen, é un atragantamento severo. Empecé a facer a maniobra de Heimlich, coa sorte que, bueno, conseguín que expulsara a pataca e que recuperara a respiración. Claro, David, eu non sei se era a primeira vez que practicabas a maniobra de Heimlich. Pois, afortunadamente, sí. Claro, porque moitas veces eu entendo que vos tedes formación como gardas civis e así debe ser, pero ás veces pensamos en que, vale, sei como hai que facer, pero cando chegue o momento vou ser capaz de reaccionar. Non sei se a ti se che pasou pola cabeza ou non. Non dou tempo, porque, como dixen, é automático. Ti, cando hai un problema, xa automáticamente axudas, xa che digo, foi automático, non me deu tempo a reaccionar. De feito, reaccionei despois, cando xa acabara todo, entón sí que xa me din conta do que acababa de pasar. David, podes decir neste caso que a Garda Civil apreta pero non afoga, non? Sí, neste caso é verdad, neste caso sí. Bueno, parabéns, David, por esta Gracias. actuación, esta intervención que, bueno, que lle salvou a vida. Porque eu teña dúbida das palmadas, doutor, e non sei ti, David, claro que a veces as palmadas non poden facer que ese cacho que ten aínda vaya máis para baixo, o sea... Non, porque a presión que tes por debaixo é non tan grande... permite, non? Ves, esa é unha cousa, está ben que o digas, porque moita xente, ca mellor das vontades, intenta meterlle o dedo para sacarlle o cacho de carne, por exemplo, ou o fruto seco, ou a uva que se lle meteu. Que isto é moi frecuente, por certo, en algúns, máis de un, temolo visto, ao mellor o día das uvas de fin de ano. Que metemos todas xuntas e de repente unha non pasa. É importante, non hai que intentar sacar o obstáculo co dedo nin con nada. O que hai que facer é comprimir para que salga solo, porque eso sí que podemos facer. Sin querer, damoslle co dedo e metemos máis para baixo. Claro, e atroncámoslo máis. Comentaba aquí antes, Juan, e non sei, David, que como verías de interesante que a poboación civil tiveramos formación, incluso fixeramos cursos sobre este tipo de primeiros auxilios? Eu consideraría o básico, o sea, de feito creo que xa nos colexios xa se dá, entonces penso que xa os que non nos lo deron no colexio si sería interesante, porque como digo, é unha maniobra moi sinxela que realmente pois iso pode salvar unha vida. Pois é unha boa noticia, de lo que nos colexios aprenden a facer maniobra de Heimlich e outras técnicas de primeiros auxilios. David, parabéns e moitas grazas. Moitas grazas. Tiñas. E que eu, cando estudaba no colexio, xa pasou moito tempo. Xa, claro. Bueno, eu tiña ese tamén que non foi pataca minuta tampouco. O chimpún, Bueno, é que sí. Como acabou ben a historia... Sí, final feliz, por sorte. Doutor, hoxe tens moita xente na consulta, pero vai na atender David Zamor. David Zamor vai che facer a triaxe, non sei? Vou palí, eu vou... Porque temos un tema bastante interesante que non sei se fala o suficiente, que é saúde en mulleres a partir dos 40. Aquí non temos ningún caso, son todas máis novas. Menos eu. Pero non sei se están preocupadas ou non por cando chegue esa edad. Non sei se teñen que facer algún tipo de
de miramento especial, de algunha revisión máis especial, bueno, pois ca premenopausia e todos estes cambios que se van producindo no cambio das mulleres. Sí, a verdade é que, a ver, as mulleres teñen dúas etapas na súa vida onde lle cambia a vida por completo. E ten que ver co que ven no libro de instruccións do corpo, que é o noso ADN. Entonces, en función do sexo femenino,